Ola, que tal estades? Quería gravar este vídeo para facervos un recordatorio dos contidos que debedes revisar con vistas ás probas de evaluación que imos facer no que queda de mes. Imos empezar por las ciencias sociais. En ciencias sociais, lembrade que o martes 23 faremos a proba de avaliación desta primeira unidade, a que trata sobre a Terra e o Universo. Convén que revisedes, repasedes os contidos desta primeira unidade, os tipos de astros, o universo, todos os tipos de astros, o sistema solar, os planetas que forman o sistema solar, sabendo que tedes que coñecer como están ordenados de máis próximo ao Sol e máis lonsano. Tamén é importante recordar, revisar o que ten que ver coa propia Terra, con o noso planeta, lembrar que o eixo inclinado, como vedes nesta imaxe, o eixo inclinado da Terra, pois é o que produce o cambio de estacións, tamén revisar os fusos horarios, e, en definitiva, todo o que vos comentei na aula durante estes días. Iso con respecto ás ciencias sociais. En ciencias da natureza, lembrade que a proba vai ser o día 30, é dicir, a semana seguinte, o martes día 30 de outubro, da primeira unidade tamén. Neste caso, a primeira unidade de ciencias trata sobre o corpo humano, a saúde e o corpo humano. Ainda falta alguna cousa por comentar, porque ainda faltan días, temos algunhas jornadas antes para poder completar o que nos queda. A parte que nos queda ten que ver coa saúde e coas enfermidades relacionadas coa nutrición e cos efectos nocivos do alcohol e do tabaco. Pero do que xa debedes ir mirando é os aparellos que participan nas tres funcións vitais. Lembrade que as tres funcións vitais son a nutrición, a relación e a reproducción. É importante que poidades identificar os órganos que participan nestas funcións. Por exemplo, nesta imaxe, saber distinguir a traquea, os pulmóns, os bronquios, as fosas nasais. Noutra como esta, saber distinguir os órganos que forman parte do aparello digestivo. Esófago, estómago, páncreas, fígado, a vesícula biliar, o intestino delgado, o intestino grosso, ben, todas esas partes saberás identificar, saber sinalalas, ¿no? Saber cales son. Tamén é importante entender que función desempeña cada un deses aparellos, para que función desempeña o aparello circulatorio, que función desempeña o aparello respiratorio, o aparello digestivo, o aparello excretor. Ben, con respecto ás matemáticas, aínda que non temos unha proba así, unha data de proba de evaluación, pois tamén convén que vayades revisando o que facemos cada día. Eu sempre digo que todos os días, pola tarde, deberíamos dedicarle pois 10-15 minutos diarios a revisar o que traballamos pola mañá. Eso axuda a ir adquirindo os coñecementos que nos interesa adquirir. Entón, se deixamos todo para o día anterior á proba, pois entón a cabeza non vai ser capaz de adquirir todo ese asunto. Eu sempre digo que comemos todos os días, non deixamos a semana inteira comemos o domingo. Necesitamos ir comendo todos os días, porque o noso corpo necesita a enerxía necesita todos os días, non se pode deixar para un día despois de 7 días. Pois aquí algo parecido. Convén revisar todos os días, é moito máis fácil, o noso cerebro asimila moito mellor a información, porque lle damos tempo para poder asimilar, e dedicándolle todos os días un poquinho non nos temos por que agobiar. Se o deixamos para o final, estamos cometendo un erro que sempre vai ter máis resultado. Así que eu aconsello-vos dedicarlle un pouco de tempo, hai que tamén ter tempo para outras cousas, para xogar, para divertirse, para pasear, para practicar deporte, actividades, pero un poquinho de tempo diario a revisar os contidos que vos comento. Facedeme caso, que nos irá a todos mellor, a vos e a mí tamén. Un saúdo.